somos un pobo de artistas da Galiza. En galego, na Galiza. En galego, na Galiza. En galego, na Galiza. En galego. Na Galiza en galego. Xo dixen antes, isto é precioso. A música das mulleres, a música invisible, que non contaba, que estaba fagocitada pola prepotencia e o autoodio, agora é un referente absoluto de modernidade. Somos un pobo de artistas e con este argumento o galego imos construir xuntas, xuntos, o futuro! E xa sabedes, 7.000 persoas na Quintana, 200 agrupacións de todo tipo e condición. O aperitivo estivo ben. Chegará o gran evento o día 23 de febreiro, o día de Rosalía, na Praza do Obradoiro, para facer historia e, insisto, inventar o futuro. Medro galego! Esas mans que arriba, Medro galego! Están limitando a Quintana, Medro galego! E cando as galegas e os galegos crecemos, creamos en colectivo e significamos a nosa condición de pobo, acudimos a un referente herdado das xeracións anteriores. Entón, para pôr o ramo deste día de luz e de alegría, porque está ben dicilo, onde outros opoñen escuridade, agoiros e pozos negros, nos poñemos luz e esperanza. E, polo tanto, culminamos a xornada mirando cara a esa gran manifestación do Día de Rosalía, cantando xuntas e xuntos o himno galego.